Hola a todos. Son Xacobo, o profesor de ciencias. Estou mirando a predicción do tempo para os vindeiros días aquí como meu móvil. De acordo? Deste xeito, pois podo ver que tempo vai facer, se chove aquí ou non. Vale, o que estou vendo que aquí eh, é que vai facer bo tempo por Galicia, pero, sin embargo, vai a chover outra vez en Murcia. Xa sabedes, cousas do tempo. Gustaríame moito introducirvos no mundo da meteoroloxía e o estudo da atmosfera a través dos seguintes vídeos. Dese de xeito, poderedes comprender mellor por que cambia o tempo e predicir o día mellor para facer unha quedada cos amigos e sair ao campo ou irse á praia. Ben, antes de nada, que é a meteoroloxía? Esta é a ciencia que trata de explicar por que temos este tempo e non outro. Que condicións danse hoxe aquí para atar este tempo na coruña que fai bo día, logo se non hai en un vídeo de como está, Eh, ou que chova en Murcia como veíamos na imaxe do meu teléfono Cando dicimos tempo eh, o que estamos facendo é referirnos ás condicións de temperatura, presión, humidade, choiva, etc. que temos en cada momento Aquí, agora, tedes unha imaxe da estación espacial eh? Entón, para estudiar o tempo temos que estudiar a atmosfera que é onde se producen os fenómenos meteorolóxicos que estuda a meteoroloxía. Case todos ocorren na parte máis baixa da atmosfera, a máis cercana á superficie terrestre, que se chama a troposfera. Ali onde se toman as nubes, perdón, onde se forman as nubes, onde se producen os rayos e onde cae a precipitación en forma de choiva, neve ou granizo. Ás veces, esta capa chega ata aproximadamente 10 km de altura, Otra cosa alucinante de la atmósfera es que en la siguiente capa de atmósfera, en la estratosfera, encontrase a capa de ozono, que nos protege de las radiaciones ultravioletas, del sol, que son terriblemente perjudiciales para la vida de los seres vivos. Bueno, seguid investigando en este tema de atmósfera, espero que os interese. Hasta la siguiente.